A Turuxo abriu a súa intervención cun baile chamado Maneo de Mens. Agora volvemos a recoller o folclore da parroquia de Santiago de Mens, en Malpica, cunha pandeirada que se bailaba ata non hai moitos anos en dito lugar nas celebracións festivas, romerías e fiandas. Un mozo dirixe o baile, ceibando un berro seco cada vez que comeza ou remata un punto. Respecto ao canto, dicir que é único polo seu deixe mourisco, xa que non se atopa ningún outro que se lle asemelle. Con vostedes, a pandeirada de Mens.
Mentres os bailaríns e bailarinas do grupo Aturuxo se cambian